Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos no tempo de información nesta xornada, a de hoxe, de martes, día 2 do mes de xuño, na que lles falaremos na radio e na televisión municipal de Cerceda, que hoxe comenzan moitos nenos, moitos rapazas de Cerceda a selectividade. Deso falaremos, como tamén de que este domingo que ven aí ás 12:30 un espectáculo familiar. Falaremos tamén de listaxe provisional dos alumnos admitidos na Escola Infantil Os Pillabáns, dos campamentos de verán do programa Bos Días Cole e tamén das festas do San Antonio en Cerceda. Recordamos que as fogueiras do San Xoán xa se poden comunicar dende onte no Concello e que foron suspendidos os permisos de queima ata novo aviso. Falaremos tamén da Comisión de Festas en Queixas, do programa Verán Saudable, que vai a comenzar xa a próxima semana, e tamén falaremos da ITV de Maquinaria Agrícola, que estará o mes que ven na Silva, e o Parque Acuático, que vai a reabrir o 10 de xuño, tamén a semana que ven, e máis adiante a Piscina da Silva, que reabrirá con unha tasa para os non empadroados. Falaremos tamén da renovación, ou mellor dito, da inscripción nos cursiños de natación. Agora, durante este mes, teñen que hacer a inscripción no rexistro, e tamén do programa de benestar en balnearios da Xunta e do tempo. Para mañén a situación mellorará, pero seguirá habendo nubosidade e posibilidade de algún orballo, especialmente pola tarde e noite de mañá. Como decíamos ao principio, hoxe, en concreto hoxe martes, comeza para a rapazada de Cerceda a selectividade, a PAU, a proba, en este caso, para acceso á universidade. Comeza en concreto en toda Galicia, con 13.400 estudiantes que afrontan entre hoxe e os xoves as probas de acceso á universidade. Desde aquí desexámoslles pois moita sorte, e tamén o propio alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, nas súas redes sociais, de algún xeito tamén lle desexou sorte. Imos escoitar o que publicou. Dende aquí quero mandarlle unha mensaxe de ánimo a todas as mozas e mozos cercedenses que van a concurrir ás probas de acceso á universidade nos próximos días 2, 3 e 4 de xuño. Con calma, con boa actitude, estamos seguros de que o esforzo terá a súa recompensa. Moita forza! Pois continuamos co informativo para falarlles agora de que este domingo que ven hai un espectáculo musical familiar. Será ás 12:30. Este domingo, día 7, ás 12:30, o Concello organiza un espectáculo musical no Auditorio Municipal de Cerceda de xeito gratuito. Chámase Mais Ritmo, da compañía Trío de Tres. Mais Ritmo é un espectáculo versátil e familiar creado pola compañía galega Trío de Tres, formada por Félix Rodríguez, Olivier Cano e Óscar Prieto. Esta proposta combina música, ritmo, gags cómicos e rutinas para todos os públicos. Todo elo en clave de humor, de música e de espectáculo este domingo, día 7, ás 12:30, de xeito gratuito, no Auditorio Municipal de Cerceda para toda familia. Mais Ritmo, da compañía Trío de Tres. Agora falámoslles da listaxe provisional dos alumnos admitidos na Escola Infantil Municipal Os Pillabáns para o vindeiro curso escolar 2026 e 2027. Publicase a semana pasada e agora teñen 10 días para facer aqueles que queiran unha reclamación. En este caso, para os máis pequenos, de 0 a 1 anos, hai 3 admitidos e quedaron prazas libres, tanto pola mañán como pola tarde. Pola mañán 5, pola tarde 8. De 1 a 2 anos, pois 28 admitidos, quedaron 0 prazas libres pola mañán e 13 libres pola tarde, e de 2 a 3 anos, 20 admitidos con 0 prazas libres pola mañán e 18 libres pola tarde. Lembren que a Guardería Municipal de Cerceda sufriu, ou mellor dito, tivo unha gran
ampliación, tivo unha ampliación de unha aula ampla máis para tentar de acabar cas listaxes de espera que todos tiveran oportunidade de disfrutar, de poder utilizar este servicio municipal que evidentemente é importante para a conciliación da vida familiar e laboral. Pois que sepan que agora todos aqueles que queiran teñen un prazo de 10 días hábiles para presentar alegacións ou reclamación, informar as persoas interesadas que deberán confirmar a matrícula e formalizar o correspondente contrato entre os días 15 e 30 deste mes de xuño. A documentación deberá presentarse no Rexistro Xeral do Concello en horario de 9 da mañán a 2 da tarde, pois polas mañáns, insistimos no rexistro de xeito presencial, deben de presentar a confirmación da matrícula, o contrato debidamente asignado que deberán recollelo no Departamento de Servicios Sociais, tamén un certificado médico do menor e o DNI das persoas autorizadas para recoller o menor na escola infantil e a cartilla de vacinación ou documentación análoga acreditativa. No caso de non formalizarse o contrato dentro do plazo establecido, perderase o dereito á praza concedida. De novo, o Concello abriu o plazo e pon a disposición os campamentos de verán, tanto en Cerceda como na Silva, para a conciliación da vida familiar e laboral na época estival, na época das vacacións do verán, donde, ademais, nenos e nenas poderán facer actividades. O Concello organiza estes dous campamentos, lembren, un na Silva e outro en Cerceda, dirixido a nenos escolarizados ata 14 anos. O plazo vai a estar aberto ata o día 16 deste mes de xuño para anotarse, e se ofertan 5 quendas. Van dende o 26 de xuño ata o, en este caso, 2 de setembro. O horario é polas mañáns de 9 a 2 de luns e de luns a venres agás festivos. Existe tamén, lembren, a posibilidade de un horario ampliado de 8 da mañán a 3 da tarde, sempre en cando haxa suficiente xente anotada. O precio por quenda será de 50 euros ou de 70 se se quere o horario ampliado. Os irmáns na mesma quenda pagarían 30 euros. Van a realizar actividades varias, xogos ao aire libre, manualidades, visitas ao parque acuático, obradoiros de cociña e tamén terán merenda a media mañán. En Cerceda se van a celebrar no Centro Cívico e na Polideportiva Municipal, e na Silva será no local social e tamén no Colexio Celso Emilio Ferreiro. O plazo para inscribirse, lembren, é ata 16 de xuño, teñen que facelo no rexistro do Concello, na planta baixa ou pola sede electrónica en www.cerceda.org. E seguindo cos programas de conciliación, o Bos Días Cole tamén ten o prazo aberto agora para inscribirse a outra actividade, outro servicio de conciliación que o Concello pon a dispor nos dous centros escolares, o da Silva e o de Cerceda, para que nenos e nenas podan ir antes do horario lectivo ao centro educativo facendo actividades e atendido por monitores. Este programa do Bos Días Cole para o vindeiro curso escolar 2026-2027 ten ata o día 5 deste mes de xuño, é dicir, ata que remate esta semana, para anotarse. Insistimos, no colexo de Cerceda, no cruce de 7:30 a 9:30, e no colexo da Silva poden ir de 7:30 a 9 menos cuarto, con servicio de monitores e tamén almorzo, se así o precisan. O prazo remata, insistimos, o venres que ven, este venres día 5 de xullo. Poden facer a reserva pola sede electrónica ou no rexistro do Concello, na planta baixa. Se teñen algunha dúbida, tamén poden chamar polas mañáns o 981 68 60 68. E xa se aproximan as festas do San Antonio en Cerceda. A Comisión de Festas de Cerceda preparou xa un cartel para as festas con algunha novedade. O sábado, día 13, haberá dianas e alboradas a partir das 10 aproximadamente, para despois a unha ter lugar unha misa na honra ao San Antonio. A partir das 2:30 comenzará a sesión vermú musical e a partir das 6 da tarde no campo da feira, primeira edición do Gran
PRIS, do que queremos ter máis datos. Mañán teremos a oportunidade de falar con responsables da Comisión de Festas que nos expliquen en que consiste e como é, evidentemente que xa se poden ir anotando por grupos. Pola noite do sábado ás 11 hai gran verbena co orquesta Fania Blanco Show e disco Móvil Impacto co DJ Bermúdez. E o domingo 14, o día seguinte, volve a haber dianas e alboradas, e logo hai pola tarde unha macro sesión vermú co dúo Deluxe e o DJ Javi Eiroa. Outra festa tradicional, típica, son as fogueiras do San Xoán, e xa se aproximan, xa están aí. E para celebrar as cachelas, para facer as fogueiras do San Xoán, hai que comunicalo previamente. Este pasado luns, onte, abriu o prazo para facer as comunicacións para a celebración do San Xoán, para facer as cachelas do San Xoán. Estas, as fogueiras, poderánse realizar só as que se solicitan no Concello na noite do 23 ao 24. Poden comunicala por correo electrónico na dirección medio.natural@cerceda.es, dicindo o lugar onde vai a ser e a persoa responsable, ou chamando por teléfono o teléfono do Concello de Medio Ambiente, que é o 881 04 67 76, ou se queren poden presencialmente facelo na terceira planta do Concello polas mañás. O plazo sería, o último día sería o 19 de xuño ás 12 do mediodía. O Concello únicamente recolle solicitudes para a noite do San Xoán, do 23 ao 24. Fora desa data deberán solicitar permisos de queima chamando o 012 sempre cando non nos atopemos nun período de máximo risco de incendio e non este habilitado. Precisamente, os permisos de queima dende o pasado venres suspendéronse, a Consellería de Medio Rural suspendeu temporalmente dende o pasado venres 29 de maio ata novo aviso os permisos de queima agrícolas e forestais. Esta situación foi motivada polo tempo seco e temperaturas elevadas, algo que está cambiando, polo que posiblemente en breve volverán a dar permisos de queima. E outras festas que tamén hai en xuño son as festas en Queixas, o 20 de xuño. Logo máis adiante, 4, 5 e 6 de setembro, serán as festas grandes en Queixas. Pois ben, a Comisión de Festas de Queixas informa que os domingos, este domingo que ven, día 7, e o domingo 14 de xuño, vai a estar no Bochinche, no campo da festa, dende as 12 da mañán ata as 2 da tarde, para todos aqueles que queiran ir ata ali a tomar algo e colaborar tamén coas festas co seu donativo. De todos os xeitos, a Comisión tamén está pasando polas casas para tentar recoller as axudas. Xa a semana que ven vai a comenzar a actividade de Verán Saudable. O Concello de Cerceda ten a dispor o programa Verán Saudable, unha actividade lúdica e deportiva para maiores de 18 anos e que ten lugar na zona verde do Parque Acuático, no Xardín Botánico ou no Paseo Fluvial. Van a ser martes e xoves, poden haber 2 turnos, un de mañán de 11 a 12 e outro de tarde, de 8 a 9, que é o máis solicitado. O prezo é de 13 euros o mes para os adultos e de 9 euros o mes para os maiores de 65 anos. Van a facer zumba, andaina, xogos tradicionais, aquallín ou xinasia de mantenemento. Vai a comenzar o xoves da próxima semana, 11 de xuño, vai a rematar o 3 de setembro. O prazo de inscripción xa rematou, pero se alguén aínda se quere sumar, podería facelo anotándose no rexistro do Concello, presencialmente ou pola sede electrónica. Se teñen calquera dúbida tamén poden chamar polas mañáns o teléfono 981 68 60 68. En canto a ITV de maquinaria agrícola, que sepan vostedes que no mes que ven, no mes de xullo, poderán pasar a ITV de maquinaria agrícola. Haberá unha unidade móvil de inspección técnica da empresa Supervisión e Control na Silva. No campo da Feira das Nenas da Silva vai a estar do 27 ao 31 de xullo no campo da Feira das Nenas da Silva, ITV de maquinaria agrícola. E xa se aproxima a semana que ven, o 10 de xuño, reabre o Parque Acuático de Cerceda e máis adiante, o 16, está previsto que abra a piscina municipal da Silva. O goberno cercedense este ano pois decidiu subir as entradas
para o Parque Acuático de Cerceda, e o Aquapar decidiu que haxa unha suba de precios nas tarifas de 2 euros por entrada, algo que non facía dende fai 4 anos. E tamén o goberno local aprobou no último pleno unha taxa de 2,5 euros para a piscina municipal da Silva por día, unha taxa da que estará exenta os censados no concello de Cerceda. Recordamos tamén, falando de actividades acuáticas, que os cursiños de natación teñen agora durante todo este mes de xuño o plazo para facer efectiva xa a plaza, é dicir, para formalizar a plaza no rexistro, a inscripción e formalizar a plaza no rexistro para a próxima temporada. Teñen ata o 30 de xuño para facelo. Poden facelo de xeito presencial de 9 da mañán a 2 da tarde ou a través da sede electrónica na web municipal www.cerceda.org. Lembren que todos aqueles que renovaran praza nos cursiños de natación ou que teñan novas plazas ou cambiaran de día e de hora, agora teñen todo este mes para formalizar no rexistro do concello esa plaza. Cambiamos de tema. A Xunta de Galicia volveu a poñer en marcha o programa de benestar en balnearios, unha experiencia de lecer e saúda destinada a persoas maiores de Galicia, e tamén sabemos que do noso concello acude bastante xente a disfrutar deste programa de benestar en balnearios. Son estadías de 10 días en réximen de pensión completa con aloxamento, almorzo, comida e cea, a escoller entre 15 balnearios de Galicia con quendas que irían do 15 de xullo ata o 31 de decembro con precios subvencionados. Está dirixido a persoas maiores de 60 anos ou pensionistas maiores de 55 e o prazo de inscripción vai a estar aberto ata o 27 deste mes de xuño. Se queren ter máis información ou que lle axuden a tramitalo, poden achegarse ao Concello Servicios Sociais, o 981 68 60 68, pedir cita ou achegarse á terceira planta da Casa do Concello. En canto tempo, mañá mércores quedaremos nunha situación intermedia entre altas presións situadas ao sur de Azores e unha borrasca sobre Irlanda, que irá deixando o paso unha fronte pouco activa. Mañán agardamos ceos parcialmente cuberto, con máis nubes na mitade oeste, onde poden rexistrarse algún orballo co avance do día. As temperaturas mínimas van a sufrir un descenso e as máximas van a ascender lixeiramente, pero con valores baixos ou máis axeitadas para esta época do ano. En canto ao vento, vai a soplar do suroeste moderado no litoral norte, con refachos de fortes ao redor de bares. Pois co tempo rematamos, gracias pola súa compañía. Mañá voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos. Na televisión está Manuel Egrís, na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.